A 10ª Andaina Solidaria de Congalsa recadou 10.000 euros e máis de 1.500 kilos e litros de alimentos para distintas entidades sociais do Barbanza e para a Confraría da Pobra. A solidariedade volveu a ser protagonista na 10ª edición da Andaina Solidaria organizada por Congalsa. A iniciativa, celebrada o pasado domingo na Pobra do Caramiñal, reuniu a 350 participantes, dos cales 29 colaboraron a través do dorsal solidario. A marcha permitiu recadar 10.000 euros e máis de 1.500 kilos e litros de alimentos non perecedoiros. Preto de 1.800 euros procederon das inscripcións e dos dorsais solidarios, mentres que o resto da cantidade foi achegado pola propia empresa. Hemos recaudado 10.000 euros, 10.000 euros. Agradecer a solidaridad de toda la gente que ha participado, que han sido 350 personas colaborando, 29 dorsales cero, y con estas inscripciones pues se han conseguido 1.800 euros y el resto de la aportación pues la hace Congalsa, pues para llegar a estos 10.000 y que podamos repartir a partes iguales entre las cinco entidades. Os alimentos serán destinados á Cruz Vermella de Ribeira, Cáritas da Pobra, Cáritas de Ribeira e ICE Renovación. Pola súa banda, a recadación económica repartirase tamén entre estas entidades e a Confraría de Pescadores da Pobra do Caramiñal, incorporada este ano como beneficiaria para apoiar ao sector do mar. Para nós nestes momentos este apoio tanto económico como moral que nos dá impulso á cofradía, estamos eternamente agradecidos a Congalsa por intentar axudarnos neste momento crítico polo que estamos pasando. Durante a entrega do recadado tamén se realizou a entrega do dolmen conmemorativo deseñado polo artista ribeirense Abraham Benítez para esta edición da Andaina. A peza foi sorteada entre os participantes e a gañadora foi Keila Mariño. Visibilizar, ¿no?, que nuestro impacto es con la comarca y estamos, la verdad, muy, muy agradecidos a toda la gente que ha participado y que han hecho dorsales solidarios muy generosos y también poner en valor, pues bueno, a la premiada de la obra que nos ha donado Abraham Benítez, que es una persona muy implicada con el voluntariado deportivo y solidario, pues le ha tocado la pieza, que ha estado aquí hace un momentito haciendo entrega de la misma y ya les digo, agradecimiento y ya con muchas ganas de ponernos a trabajar en la próxima edición. Dende Congalsa destacaron a alta participación e compromiso solidario da comarca nunha iniciativa que combinou deporte, convivencia e apoio social.